Queremos que o 10 de marzo sirva para reafirmar o noso modelo sindical de confrontación desde o convencimento de que as políticas favoráveis para a clase traballadora e para o povo galego non son concesión bondadosa dos gobernos, nin nacen do diálogo social. Os dereitos conquístanse loitando e os tempos que afrontamos son tempos de loita. Condenamos a apoloxía da guerra e a deriva belicista dos gobernos, coa OTAN como instrumento de guerra, mentre seguimos nunha crecente recesión económica. Cada día é máis a precariedade, cada día é máis a pobreza laboral, cada día é máis a fenda salarial e a desigualdade social, pero tamén a desprotección de máis sectores do conxunto da maioría social, que é o resultado da aplicación polo autodenominado goberno máis progresista da historia desas recetas neoliberais impostas por esa Unión Europea que pon estas condicións para acceder aos fondos Next Generation. Vivimos baixo constantes reformas que ou son insatisfactorias ou son claramente de recortes, utilizando o diálogo social para blanquealas e cun papel entregado e entreguista de UGT Comisións. Pero na Galiza o impacto de todas estas medidas multiplícase pola acción decidida dun goberno do Partido Popular, con formas antidemocráticas, pon o noso país ao servicio das grandes corporacións empresariais que veñen espoliar os nosos recursos, reforzando o papel colonial de Galiza. Un PP obsesionado coa privatización dos servicios públicos, do ensino, da sanidade, dos servicios sociais e coa mercantilización da dependencia. Recoñecer o dereito á negociación colectiva en Galiza significa tamén poder democratizar a negociación colectiva ante unha permanente estatalización e burocratización das convenios colectivos levados adiante polas cúpulas sindicais sen a participación dos traballadores e das traballadoras. Está na nosa man frear este retroceso e precariedade que representa a fórmula perversa do neoliberalismo, do centralismo e do diálogo social. Ánimo e adiante, viva o 10 de marzo, viva o Día da Clase Obreira Galega, viva Galiza Ceibe Socialista. Viva!